imos facer o exercicio 5, no que vamos traballar con textos. Para iso, primeiro, abrimos o Inkscape e imos abrir tamén o exercicio último que fixemos, que era o exercicio 4 Machada, extensión SV. Agora imos intentar crear unha especie de carteliño ou algo basándonos nesta machada e engadíndolle uns textos. Para iso, o primeiro que vou facer é poñerlle un fondo, voulle poñer en verde, voulle poñer un recheo en gradiente no que lle vou cambiar e lle vou facer un gradiente menor, é dicir, non quero que este cuadradiño final acabe transparente por completo, senón un pouco máis escuro. Entonces o selecciono pinchando unha vez sobre el e modifico a opacidade desta parada, deste manexador. Vedes, o deixo en 190, está aquí moi oscuro e aquí sigue estando oscuro, aínda que un pouco menos, sin estar branco de todo. Voulle pintar tamén o trazo de negro, perdón, desfago isto, teño que seleccionar o cuadrado, o rectángulo, voulle pintar o trazo, perfecto. Agora movo este cuadrado abaixo, axusto un pouquiño a miña machada, vou xirar un pelín e agora vou crear o texto. Podedes poñer calquera cousa que vos apeteza. Eu voulle modificar un pouco o tamaño de letra e vou deixar ese tipo que me gusta. Escribides o que queirades, o que vexades. E xa está, ese texto posto. Como non me convence moito o tamaño, quero un pelín máis grande, alabou facilmente. E agora quero lle dar un efecto pois un pouco máis dinámico. Selecciono a ferramenta de curvas Bezier, pincho, arrastro, solto, pincho outra vez, arrastro, solto e pincho outra vez. Botón dereito e teño feita unha curva. Vou na seleccionar e vou na girar un pouquiño. Si pode estar máis ou menos ben. E o efecto que vou buscar agora é selecciono o texto, selecciono esta liña que fixen e no menú de texto dígolle poñer no camiño. Vedes o que fixo? Puxo o meu texto nesa liña que eu fixera antes. Agora coa ferramenta texto vou arranxar un defecto que pasa cando facemos este tipo de axustes moi frecuentemente. Vedes que nos quedou o espaciado entre as letras, algunhas están moi pegadas, outras están moi separadas. Isto podes arreglar poñéndonos no sitio correspondente, apretando a tecla Alt e cos teclas de cursor disminuyo ou aumento esa distancia. Corrixo un pouco, eu non me vou parar demasiado porque isto xa o tedes que facer vos e eu xa non vou traballar tanto, que é demasiado, e en canto este contento co resultado, pois aí queda. Voulle cambiar a cor a este texto, un laranxa chillón. E agora que vou facer? Pois voulle engadir un pouco máis de texto. Para iso, con outro efecto distinto, vou facer unha elipse, así en laranxiña tamén, que queda moi ben aos meus ollos. E agora vou escribir o novo texto. Neste caso, un tamaño de letra un pouco máis pequeno, porque vou escribir máis palabras, e escribides aí o que querades, xa cada cual. O que vexa necesario. Quedoume, como podedes ver, un pouco grande seguramente para esta elipse, entón voulle disminuir un pouquiño tamén o tamaño, algo así. Coa ferramenta texto vou seleccionar este texto, lle vou dicir que o quero centrado, porque senón non me vai colocar ben,
E agora, ferramenta selección, o texto é máis o sitio onde quero meter, menú de texto, e lle digo flow into frame, é dicir, meter o texto dentro dese marco. Aí está. Non me quedou demasiado ao meu gusto, así que selecciono un pouquiño isto e o fago algo máis grande, queda demasiado, algo máis pequeno, selecciono todo e lle dou a centrado, que non veis que pasou antes, que non me deixou ben centrado. E xa está. Podo seleccionar, agrupar, tamén poderíamos darlle efectos de... voulle quitar aquí un defecto que fixe, desagrupo outra vez, vou seleccionar esta liña e a vou facer desaparecer. Non a podo suprimir porque se me desfai o efecto, entonces desfago, e o que lle digo é que dentro desta liña non quero pintar o trazo. Xa non se ve, pero manteño a curva. E agora sí, si quero xa agrupo e xa teño de momento esta tarxeta feita. Gardádela no ficheiro correspondiente e pasado ao seguinte exercicio.